1:07. É que estarán preguntándose na casa é necesaria esa desfeita, querido Óscar, para levarse semellante botín por non pensar no susto que levou a muller que estaba no interior cando comezaron a reventar ese cristal, Óscar? Non merece a pena, Rocío, non merece a pena nada que estamos xusto ao lado dos feitos por onde entraron estes mangantes, pero é que nós estamos aquí cunha das persoas coa que queremos falar e que queremos que nos conte todo. Natalie, ti viches como entraban eles por aquí, ti viches como estaban rompendo o cristal e estabas ali detrás nos vestiarios limpando, verdad? Sí, estaba terminando de limpiar los vestuarios cuando escucho los golpes y nada, me asomo y veo que ya el cristal todo estaba en el suelo, que estaban introduciendo un tubo de metal con el que estaban rompiendo. Y nada, inmediatamente salí corriendo para llamar al 112 y justo afuera cuando salí a la calle iba pasando una pareja paseando a sus perros y les pedí también auxilios a ellos. Luego mientras esperábamos afuera escuchábamos los ruidos como que ya estuvieran dentro haciendo más destrozos porque se escuchaban golpes fuertes. Al rato, 10 minutos o así, llegó el camión de la basura, también llegó Santi, el consejero de deporte. Y nada, pedimos auxilio a los chicos de la basura, intentando ahuyentarlos o intentarlos, no sé, igual dejarlos atrapados aquí, no sé. Claro, pois intentar facer algo para ver se podíades... de entrada ti fuxir dos ladróns, que foi o que fixeches perfecto e que creo que é un bo consello para todo o mundo. Se ves que entra alguén, bota a correr primeiro para pedir axuda, non, Natalie? Sí, eso fue lo que intenté, ponerme a salvo yo e intentar pedir ayuda lo más pronto posible antes que hicieran algo peor o no sé. Entendo que o susto foi bárbaro. Fue muchísimo el susto, claro. Encontrarme sola a esa hora y, o sea, un golpe de repente así no lo esperas. Desde logo que non, pero que ademais un golpe destes e o susto que levou Natalie Andrés, que es aquí o xerente desta piscina, o xefe de todo isto, e ti dirías, pero Dios mío, para todo isto para que bote, non? Porque que roubaron? Sí, nada, a ver, o bote que levaron foi moi pequeno, porque ao final estamos falando de 75 euros, mais, bueno, unha impresora que colleron que ao final acabou tirada no paseo marítimo, o sea, que a deixaron, a mellor pesáballe moito, e nada, é máis o destrozo do cristal, da molestia, sobre todo que hubo que pechar a piscina casi media mañán, por culpa, claro, de limpar, aquí a xente anda descalza, non poden pisar cos cristales, e bueno, é máis a molestia do que realmente levan. Do que realmente levan e de que deixaran todo estragado por aí Sí. todo tirado aquí no paseo, porque ademais de entrar aquí, amigos, que aquí entraron sobre iso da 1 da mañá, agora que reconstruímos os feitos, a iso das 4 da mañá tamén volveron a entrar aquí, non? Sí, a ver, eu penso que, bueno, entre a xente de recollida do lixo, Natalie, o concelleiro de Deportes que se acercou hasta aquí, porque foi o que conseguiron avisar, conseguiron a mellor asustalos a esa hora, e despois a mellor quedoulle algo e intentaron volver ás 4, pero bueno, nada. Intentaron volver ás 4, amigos, para non levar prácticamente nada, pero o susto que levou Natalie foi bárbaro. E agora imos estar aquí relaxándonos un pouco, relaxando os ánimos aquí en Noia. Quedo con eles, amigos, moitísimas grazas e devolvemos a conexión, compañeiros. Grazas, Óscar. Bueno, pois é que non teño palabras, cando menos Pepo surrealista, non? Hai roubos que son dignos de analizar e de poñer nun pedestal. Non sei que pode haber de valor nunha piscina, pero a mí encanta a expresión que utilizamos aquí de vez en cando, que é xente deteriorada. A xente deteriorada ás veces non pensa nin o que fai, porque realmente é que nunha piscina... É que esa é a cuestión, o sea, que pensas atopar nunha piscina? Porque cartos en efectivo... Podería haber... Ti colleste o bono municipal, ou hai tempo que non vou unha piscina. Pero podería haber algo de cartos, pero bueno, unha cantidad de... Canto, nada. Mínima, e despois que volver. Hai un detalle aí que se nos está pasando, que é o da impresora. É o líquido máis caro que hai no mercado é a tinta de impresora. Pero leva a tinta, deixa da impresora, leva a tinta... Os cartuchos, dis, non? Cartuchos son os... Porque, claro, lamentábase aí que estamos vendo o dono, non? É dicir, un cristal destas características que esta mañá falábamos, entre canto pode estar, Ese máis cristal, ou para que menos? se valga 300 euros instalado, 300, 400 euros, non fai falta nada, Mano de obra aparte. Bueno, vamos, todo incluído, todo incluído, vamos, todo incluído. Fan un pacto concello. Non chega ao metro cuadrado o cristal, Ai, meu caro, ao mellor tamén se pode... Nós que somos moito de analizar a naturaleza dos crimes, A ver. ao mellor o que se... Precisamente o que se buscaba
era o desperfecto e que houbera despois que contratar a alguén para amañalo. E ao mellor había unha tarxeta dun cristaleiro ali, ao E lado. logo, María, vámonos na pel tamén aí de Natalí, que estaba aí falando con Óscar, imagínate aí o susto, non? Para esa muller que estaba aí currando na que susto, piscina. porque ti estás no teu traballo sola, e xa oís un ruido, xa miras para arriba, e que vexas que están roubando, bueno, a pobre chavala tuvo Reaccionou que... moi ben. Moi ben, reaccionou moi ben. Pois, sen dúbida ninguna, moito sangue fría, Sí, moito. aí o seu. Bueno, pois, tremendo o de Noia e non menos o do Grove, De seguido nos imos a